A min chegou o momento de merendar. E puxéchelo a beiro, claro. Bueno, que non atopei outra cousa mellor. Entón, collí unhas servilletiñas porque eu quero comer. Ademais, quero che facer un exame. A ver, a exame con esos papéis, a ver, Mira, contame. aquí teño 2 tomatiños, vale? Sí. Un ven da miña horta da cabana. Sí. E o outro ven do súper. Ajá. Eu quero que diferences ti, que me digas cal ven da horta e cal do súper. Home, a ver, é bastante sinxelo, eh? Sí? Eu creo que é bastante sinxelo e todos o sabedes. Vamos a ver. O tomate da horta vese ben que non é un tomate perfecto, que ten as súas irregularidades, que se nota que é como máis natural. E depois está o tomate do súper, que eu penso que que parece que ven da cámara, entonces é chiquillo, pois como se isto fora de película pintado. Sí. Entón, está claro que este é o tomate da horta e este é o tomate do súper. Sí. É tal cal. Ou non? A ver, eu dixen que viña da miña horta, non, é da horta de Raquel, hai que dicilo, Da Iba a horta de probaros aquí, Raquel, bueno, non da temos horta de tempo. quen sexa. A ver, perdón, Voy a meter un Ai, mordisco. meu Deus, vaste babar. Ai, mi madriña. Esto sabe, ti non o queres probar, verdad? No, sabes que pasa? Que Bueno, se estragar, pero despois levas para casa, realmente a diferencia está no sabor e tamén na auga, que é verdade que os da casa, verdade, son máis aguosos. Gañou este. Home, Este da horta da Reixa. Non vai gañar, claro que da horta. Bueno, nós hoxe fomos a apañar tomates tamén, con María en Meis. Fomos á súa horta, apañamos os tomates da casa, e despois saímos á rúa a preguntarvos, ai, mi má, como a recende? Está bonito. A recende a horta, de verdade que sí. E sabedes cal é un e cal é outro? Pois xa vos digo que acertastes bastante. A ver. Docho por aquí. Ule fenomenal. Virginia, estamos falando dos tomates. Sí, que a min gustanme moito. Ai, sí, da casa ou do súper? Bueno, mellor da casa. Vos diríades que diferenciades son da casa ou do supermercado? Eu é que non tomo tomates, pero sí que diferencio na salsa que fai a miña nai, a salsa de tomate, sí que se nota que é de casa. Pois mira, do súper é este, da casa é este. Acertei. Hombre, claro. Vaya. Nin un segundo. En que yo notaches ti? Vale, pois que estos son máis carnosos, estos teñen esta cousiña blanca alrededor. Este de supermercado. Sí, é outro. Este de casa. Por qué? Pola cor. Porque os supermercados sempre son perfectos. Sí. Despois, olor, olfato, pouco se nota, Esto te diría huele más. Pois normalmente que si desmercaron a cal lle botades man, o que é redondiño bonito ou o que é un pouco así... Pecas un pouco e coges el perfecto. Non dá veredicto de momento. Recén collido da horta, Está bo. A que sabe? Tomate. Yo creo que este que tiene más color. Bueno, sabor, cal vos gusta máis? Amigo da casa. Algo especial teñen estes tomates, a que si, María? Teñen, sobre todo o sabor. Hai que probalos, para iso vasnos axudar de feito a diferenciar os da casa dos do supermercado, onde están? Pois para iso hai que ir a apañalos, que aquí non che están en caixas aínda. Tamén é verdade, veña, vamos por eles. Este en concreto é rosado. Despois, en outra horta, teño o roxo do país. Outros anos tamén teño plantado, pois, cherries, negros santiagos. Para saber cal é un tomate da casa ou do supermercado, o primeiro que miraría sería a vista. O tomate que está cultivado de forma natural non ten unha perfección ao 100%. Ese ten corniños, ves? Ai, pareces rec. Acabo de fijarme. Claro, ese do supermercado é xeitosiño, é bonito. A ver, é xeitosiño, redondiño, ben feito, ten o mesmo color por todo, está como unha pedriña. Este non, este está blandiño. Claro, tacto, outro. Ten que estar firme, nin moi verde, nen demasiado maduro. O romperlle a folla ao cano é o momento no que máis sule. Terceiro sentido implicado. Cando a apañas, e sobre todo cando lle sacas a parte do cano, desprenden un olor característico que xa solo a estar apañalos, eso cheira. Claro, este... Nada. É que non son maracas, Espera que ahora toca o oído, muller, non se escoita. Pero mira, eso escoítalo así. Isto é como bater unha pedra. A clave está na maneira de cortalo. O tomate cortas así, fileteado. Dios.